capacidade de reproducción das células é impresionante. Algunhas divídense completamente en tan só unha hora. Non vos impresiona? Quizáis non vos pareza moi rápido, pero este ritmo de reproducción, en 46 horas poderíamos pasar dunha célula a unha masa de células que pesaría 70 kilogramos de células en menos de 2 días. En menos de 2 días. Non o credes? Fagamos as contas sobre un taboleiro de xadrez en que en cada cadro houbese unha cantidade de células que dobrase a do cadro anterior. Neste recadro, despois de 46 divisións, habería 2 elevado a 46 células, ou sexa, 70 billóns de células. A cantidade necesaria para formar unha persoa de tamaño medio. Ben, en realidade sería así se todas as nosas células fosen iguais. Pero nós, como todos os vertebrados, somos seres moi complexos. Estamos feitos de células distintas. Esta diferenciación celular fai imposible que un mamífero, unha ave ou un anfibio se poidan desenvolver en só 2 días. Estes organismos, para formarse, medrar e funcionar correctamente, deben dispor de 4 grandes grupos celulares especializados. Ou sexa, deben estar feitos de 4 tipos de tecidos principais: epitelial, muscular, nervioso e conectivo. O tecido epitelial é o que o envolve todo, o corpo e os órganos. O tecido muscular, composto de fibras elásticas, é o que permite o movemento. O tecido nervioso é o que se encarga do control e as comunicacións. E por último, o tecido conectivo, o máis variado. Este tipo de tecidos caracterízanse por posuír unha substancia matriz dentro da cal están as células. O sangue, os osos ou a graxa son tecidos conectivos.